A Avícola de Galicia ultimou o seu desembarco no polígono de Sete Pías en Cambados. A empresa conta con abrir en maio a súa nova planta logística. No centro despezarase o polo e prepararase para a súa distribución. Vais instalar nas antigas naves da conserveira Guau. A planta vai roldar os 10.000 metros cadrados. É unha das parcelas máis grandes do polígono industrial, ten en total pois 11.000 metros cuadrados, construídos son 9.700, e dende que eles adquiriron a nave no 2017, pois foron presentando distintos proxectos, distintas fases para poder finalizar e poder ter a factoría aquí de despece de polos. Primeiro presentaron a primeira fase, que era unha fase de logística, para ter facer as obras para ter unha zona de conservación frigorífica, máis habilitar os molles de carga que ten no lateral, e esta segunda fase xa é para ter a cadea de montaxe. O último trámite administrativo, a licenza de obra para a cadea de despece, foi concedida na última xunta de goberno cambadesa. O executivo local celebra o asentamento da factoría no municipio. Para nós é positivo no sentido de que supón unha inversión máis no polígono industrial de Cambados, e sobre todo que unha empresa grande, un volumen estamos falando de 40.000 kilos, miña no proxecto, 40.000 kilos de polo ao día e 10 millóns de kilos de polo ano, despiezado, pois supón un volumen grande, digamos, de traballo e tamén un volumen grande de persoas que van a traballar nesa empresa. Porque a estimación é xerar polo menos 130 postos de traballo. Nos comentaban que tiñan previsto contratar entre 130 e 150 persoas. Inicialmente van vir tamén 40 persoas de Campañó a traballar nesta fábrica para explicar ás persoas que empezan a traballar novas como teñen que traballar. Pero para nós é positivo que unha iniciativa privada empresarial pois que se decida invertir en Cambados, como están facendo outras, e que potencien a economía da nosa vila. A nova nave, por certo, non desprenderá cheiros porque as instalacións non servirán de matadoiro. Esa parte do proceso seguirá desenvolvéndose nas instalacións da compañía en Campañó.